Vale, vamos alá. Vamos a resolver este problema que está na páxina 222. Vale, entonces, que nos di o problema? O problema indícanos aquí, o exercicio 5201. O buque B está de nós a 30 millas e 50 grados, navegando con rumbo 260 grados e velocidade de 20 nudos. Sabendo que o rumbo de A son 30 grados e a velocidade de A son 15 nudos, calcular a distancia mínima a que pasará a demora e o tempo deste acaecemento. Ben, que nos está preguntando? Estános preguntando que se nos situamos sobre a rosa de maniobra e nós somos o punto A, que somos o centro, temos un buque que observamos en un determinado lugar, ¿no? Que vamos a ir determinando. En que momento este buque nos vai a pasar o máis cerca de nós, a distancia mínima, en que momento se vai a producir que ese buque o vamos a ter o máis cerca e a que distancia estará, en que momento e en que demora o vamos a ver, é dicir, en que ángulo con respecto ao norte se vai a ubicar nese momento en concreto no que está máis cerca a nós. Ben, entón, e vamos a resolvelo a través de múltiples pasos. Empezamos. O primeiro paso é conocer que nós somos isto, nós somos A, o punto central da rosa de maniobra. Isto sería un radar que vemos no noso barco. Isto simboliza o radar do noso barco e en 360 grados a nosa redonda vamos detectando distintos corpos, non? Que están cerca nosa e vamos vendo como eses corpos se van movendo. Entón, o primeiro punto é situarnos. Estamos aquí. E o problema indícanos que estamos navegando. E estamos navegando con este ángulo. Vamos rumbo 30, entón localizamos aquí 30 e xa sabemos que vamos en esa dirección, vamos cara a 30. Vale, entón vamos a representalo a través dunha recta, non? Pero que longitude lle damos? Pois vamos a facelo a través dun vector. A longitude deste vector indícanos a velocidade a que vamos. Entonces, o problema indícanos que vamos a 15 nudos. Vale, como sabemos que longitude darlle a este vector? Pois podemos empregar distintas escalas, 5-1, 4-1, 3-1, 2-1. Eu collín esta, a 3-1. E coloqueime aquí, en 15 nudos. Hasta contar 15 nudos, teño que contar 1, 2, 3, 4, 5 espacios que me marcan estos círculos. Entonces, vou e conto 2, 3, son só os que marcan a circunferencia, son 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 e 5, hasta aquí, vale? Para que non me queden dudas, tamén podo ir coa regla a medir aquí, non? E son hasta 15, 6,3 centímetros, vámonos aquí, 6,3 centímetros, é correcto, vale. Entonces, marco aquí, ademais, señalo que estou utilizando esta escala. Tomamos esta escala para velocidades, vale? 15 nudos. Entonces, ahora xa sei que vou neste rumbo e chego hasta aquí o meu vector, para marcar que estos son os 15 nudos. E chamolle a este vector VA, porque me marca o rumbo meu, que son A, e a miña velocidade, que tamén son A, vale? Ben, entón, ese sería o primeiro paso. Ben, o seguinte paso sería colocar o punto B. Entón, onde está o punto B? Pois o problema nos indica que este punto B está a 50 grados. Vamos aquí e vamos 50. Marcamos aquí 50. Vale, entonces, este punto B está sobre esta recta, non? De 50 grados, pero podría estar aquí, podría estar aquí, podría estar aquí, ou podría estar aquí. Como sei onde está? Pois ben, porque o problema nos indica que se ubica a 30 millas de nós, vale? Entón, como mido aquí millas? Digamos que cada circunferencia, además de indicarnos velocidades, tamén nos sirve para indicar distancias. Entón, utilizando a mesma escala, 3-1, vámonos aquí a 30 millas
vale? Entonces vamos a ir vendo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Teño que pasar 10 círculos. Entón vamos aquí sobre o de 50 e vamos a ir contando. Un círculo, 2 círculos, 3 círculos, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aquí hai 30 millas, entonces o punto B está en 50 grados e a 30 millas do punto A, que somos nós, esa é a distancia con respecto a nós. Entón, aquí exactamente ubícase B, o segundo barco, que estamos vendo desde o noso propio barco. Perfecto. Entonces, xa temos ubicada B, está aquí. O seguinte punto é marcar un vector que nos indique o rumbo de B e tamén a súa velocidade. E iso dánoslo o problema. O rumbo de B indícanos que é, a ver como era 260 grados e a súa velocidade 20 nudos. É dicir, este buque vai a 260 grados, pero non podo marcar desde aquí hasta 260, porque agora o centro non é este, sería este. Vale? Entón, non podo marcar directamente a 260. Teño que vir ao centro, trazar unha recta hasta 260 e, a través do método das paralelas, desprazo esta recta de 260 aquí arriba, que me parta do punto B. Ahora sí, isto sí que sería o rumbo 260, pero con centro en B. Vale, entón xa trazo esta recta que me marca o rumbo de B. Que longitude lle dou o vector? A velocidade de B, que nos indica o problema, que son 20 nudos. Entón, volvo á escala, a mesma que estaba utilizando, e conto hasta 20. Vale? Mido esta distancia e levo-a aquí. E marco, e esta sería a punta da frecha. B diríxese a ese rumbo, que eran 260 grados, e a 20 nudos. E a longitude deste vector márcame esos 20 nudos. Ben, entón, xa teño o meu punto A localizado co meu rumbo e a miña velocidade, e xa teño o punto B co seu rumbo e coa súa velocidade. Que pasa? Este é o seu rumbo e velocidade reales. Pero eu, dende a miña posición, como tamén estou en movimento, o meu radar non vai a detectar este rumbo nin esta velocidade, sino que vai a detectar o rumbo e a velocidade relativas. Eso vamos a calculalo tamén antes de facer o que nos pide o problema, porque a súa vez necesitamos facer iso antes. Entonces, que facemos? Seguinte paso. Levamos este vector VB que acabamos de trazar ao centro da rosa de maniobras, trazando paralelas, a través do método das paralelas. E trasládome este VB aquí, que sería este. Aquí teño VB. Sería este mismo, pero levado aquí, partindo deste punto inicial. Levo VB ao centro da rosa de maniobras para que me empece en A. Agora teño VA, que é o meu, e VB, que é do outro buque, que parten do mismo punto. Podo unir ambos extremos e esta unión créame o que se chama, que é moi importante, o triángulo de velocidades, unindo os extremos de VA con VB, cando ambas parten deste centro. Este triángulo vaime marcar o rumbo e a velocidade de B, pero a relativa, con respecto a nós. E sempre vamos a marcar como inicio, donde remata VA, e final, donde remata VB. É dicir, a dirección sería esta. Poñemos a punta de flecha deste lado. Por tanto, o rumbo relativo de B sería este e a velocidade relativa de B a longitude deste vector. Para marcar millor, digamos, cal é o rumbo relativo de B, desprazo esta recta resultante ao centro. Vale? Entón, aquí, agora sí que xa podo ver que o rumbo relativo de B, vamos aquí, serían 237 grados, vale? E a velocidade de B sería medir a longitude deste vector e levala a nosa escala e ver cantos nudos nos dá. En concreto, dame que se mido aquí, me dá que é unha distancia de 30 nudos. Entonces, digamos que
madre mía, que a velocidade de B son 30 nudos e que a dirección na que se despraza, o rumbo no que se despraza son 237 nudos. Isto sería relativos, vale? Con respecto a nós. Ben, entón xa temos o triángulo de velocidades. Vamos a agora continuar. Vamos a continuar cos seguintes pasos. No seguinte vídeo. Vamos a facer unha pausa.